Pois o campeonato empezou hoxe, empezou na piscina en Pontevedra, na piscina de Rías do Sur. Tiveron as probas de 200 obstáculos, 4x50 obstáculos, 100 socorrista, 100 combinada e 4x25 rescate de maniquí, que mañán van a seguir con probas da piscina, tanto individuais como por equipos. As máis espectaculares son as da praia, que veremos a praia lanzada o xoves e o venres, tanto con probas de area, que é a do sprint playa, o relevo sprint playa e as bandeiras, e con probas específicas de auga, probas como nadar surf, solo e nadar, con rescate con tabla, como unha táboa de surf un poquinho máis longa, e despois con un esquí, que é un tipo de piragua modificada, e farán ese tipo de probas. E despois tamén teñen probas de equipos, que é unha de rescate con tubo, e a que veñen, un vai nadando, outro vai no buscar na táboa, que é o rescate con táboa. E, bueno, en principio, estamos 27 clubes, viñeron de toda España, e a disfrutar estes 4 días da competición. Moi ben, presidente, non? Julio. Bueno, eu quero salientar, primeiro, darlle as gracias ao Concello de Grove, á Agrupación de Protección Civil por todos os medios materiales e humanos que nos están prestando, que penso que sin elos o que correspondería aquí ás playas de praia non sería posible realizadas, porque move moito material, moita xente de colaboración, en fin. Reitero a nosa, desde o que nos atinxe, o agradecemento ao Concello de Grove. Por outro lado, tamén quería salientar, e se aos periodistas me permitides, sería un bo titular que durante estes 2 días, día 22 e 23, posiblemente sería interesante decir que a Playa Lanzada podríamos considerar, desde o punto de vista do salvamento, unha das playas máis seguras, porque aquí van a estar, nas categorías o que atinxe a júnior, socorristas, 260 socorristas titulados, que son os que ahora mismo son necesarios en todas as playas para obter a bandeira azul. Eso o que se refiere ao tema do deporte. Por outro lado, tamén penso que é interesante que estes 26 clubs que veñen de todos os puntos da xeografía española, clubs que van e que residen, me consta por comentarios deles, na zona daqui do Grove, na zona próxima a Lanzada, polo tema de mover material. Penso que tamén é importante, porque dáse a conocer esta zona das Rías Baixas, dáse a conocer o tema turístico, en fin, no momento que estamos, penso que é moi importante. Isto foi unha das cousas que ya había comentado aquí aos representantes do Concello, e me dixeron que era que seguera adiante con elo, en fin, que me animase. Bueno, nada máis. Penso que o máis fundamental deste comentario é isto. Eu como concelleiro de deporte xa fai 3 ou 4 meses, porque isto non naceu un día para outro, xa fai uns meses atrás, tuve o orgullo dunha chamada telefónica do presidente do Clube Sapo, Julio, onde me proponía a poder colaborar ao Concello de Grove coa organización dun campeonato de España de salvamento. Por suposto, que unha teima que ten o alcalde, que temos en deporte, que de traer as máximas actividades deportivas de nivel para o noso Concello, máis non só a nivel galego, sino se pode ser nacional, pois estaba claro que non podíamos decir que non a proposta que nos facía o Clube Sapo de Julio. A parte, digamos que nas miñas áreas, non só era deporte, sino tamén era socorrismo, tamén era protección civil, entón que tal tamén son concelleiro, polo tanto, digamos que matábamos un páxaro de 2 tiros, matábamos 2 páxaros, mellor dito, 2 páxaros de un tiro, con que conqueríamos unha cousa que é certo desde que estamos na concejalía levando o tema de praias, que nas primeiras entrevistas de traballo casi non éramos capaces de conquerir o persoal para socorristas acuáticos. Tiñamos moitos socorristas, enfermeiros, socorristas de terra, pero non acuáticos. Teño que dicir o gran traballo que está facendo a Federación Galega de Socorrismo, porque nesta última entrevista de traballo casi todos os rapaces viñan titulados pola Federación Galega, o cal, pois, enchenos de lelicia, porque, bueno, temos un persoal contratado e cualificado
e coas titulacións pertinentes para, como ben decía Xulio, aparte de ter aquí os millores de España durante estes 2 días, tamén temos os vos socorristas federados por parte do Concello do Grove. Polo tanto, esperamos que con esta demostración deportiva, aparte de que mezcla o deportivo e a seguridade das playas, podamos facer que máis xóvenes do noso Concello pois sepan que poden ter unha actividade de poder acabar os seus estudios no GRAN, poder desempeñar unha función de socorristas dentro do Concello do Grove, por agradecer, neste caso tamén a Protección Civil, a voluntariado, que tampouco sin eles do Grove non sería posible, xa que desde van a vixiar o material de noite, van a ter unha Zodiac a disposición deles, unha a disposición de calquer momento, outra na playa, van a ter vallado e condicionado o local, a pista de 100 metros que teñen que utilizar para facer as probas de sprint, e vamos a estar volcado a Protección Civil do Grove, colaborando tamén coa ambulancia e con todos os medios, para que esta proba sea un éxito, que a Federación Galega e o Clube Sapo pois nun futuro volva a contar con nós ao que necesiten para este tipo de eventos. Temos unha playa que tamén penso que vai haber bo tempo, de xoves a venres, que é unha playa que lle vai poñer as cousas difíciles, porque é unha playa oceánica, aberta, onde hai corrientes, onde só os millores e máis preparados serán capaces de concluir o éxito, e esperamos que disfruten, que veñan con os vos traxes de neopreno, porque sabemos que a auga de aquí non é a do Mediterráneo, xa non fai frío, pero fico medín, e que disfruten do Grove, que disfruten dunha probas que son desde a primeira hora da mañán hasta a tarde, e que penso que vai facer moi amena a estancia dos turistas e máis de os propios veciños do Grove disfrutando dunha modalidade que é moi fermosa ver en competición como é o socorrismo, as probas que ten de campeonato de España. Pouco máis decir, máis que agradecer que conten con nós. Seguiremos traballando no Concello do Grove para traer o máximo probas de máximo nivel e tamén novedosas. O ano pasado o triatlón, a vela, este ano o socorrismo, e onde podamos tamén demostrar que se estáse traballando para que o noso Concello sea máis seguro, que a nosa xuventude tamén poda haber aí unha saída na época de verán, de poder ter unha axuda das épocas de estudios, e pouco máis de que gaño mellor, de que todo saia perfectamente, e se sabe a Presidenta máis Xulio que o que faga falta teñen os nosos teléfonos a ter a disposición as 24 horas para solventar calquer problema ou incidencia que poda haber durante a competición. Muy bien.